Comparto hoxe para quen lle gustan estes temas de ferramentas que manda a luz. Estás fora, camiñando, empezas a desfalecer, non trouxeches auga, non trouxeches comida, pero hai unha cousa que me ensinaron que é a respiración celular. A respiración celular que consiste en visualizar que cada poro da túa pel, estea descuberta ou cuberta, está respirando e estáse alimentando de que todo este baleiro que ves, todo este baleiro está cheo de enerxía, está cheo de alimento que tú tomas mediante a túa respiración, pero tamén mediante a respiración da propia pel. Concéntrate, podes visualizar incluso como fíos de luz verde chegan a ti e os absorbes. E créeme que funciona. Eu seino na pasarela do río Mao, que iniciei moi tarde, xa na hora do xantar, e pensei que non daba volto para atrás. Volvín cunha enerxía tremenda. Suxestión, bueno, pois, quizáis, que importa? Que importa de onde ven se esa forza te fai seguir, non? Eu sei onde ven, pero claro, as crenzas xa sabemos que son subxectivas. Cada un cree o que quere, ou que pode, ou que recibiu sen cuestionar nada. Pero a respiración celular é unha ferramenta maravillosa.